Bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, grazas ao Servizo de Normalización Lingüística e máis en concreto a Manuel por darme esta oportunidade. O meu nome é María, son estudante de máster universitario en Psicoloxía e a miña exposición, pois, xira en torno á perspectiva de xénero no ocio nocturno. Eu quería comezar destacando a seguinte data, 31 de 12 de 2017. Se eu vos preguntara que se vos ven á cabeza ante esta data, moitos diríades, 31 do 12 é o día de fin de ano, efectivamente, pero se nos remontamos a 2017 pode ser máis complicado atinar. Bueno, o 31 do 12 de 2017 foi a primeira vez que eu saín de festa coas miñas amigos e cos meus amigos, un día de fin de ano, e curiosamente coincidiu co día no que atoparon o corpo de Diana, que para quen non coñeza o caso ou non o recorde, Diana, que era unha rapaza de Madrid que veraneaba en Galicia, concretamente na zona da Pobra do Caramiñal, e que desapareceu en agosto de 2017 cando volvía para casa despois de saír de festa. O seu corpo foi atopado dentro dun pozo 500 días máis tarde e o delito de violación pois non se puido demostrar debido ao estado no que estaba este. Con todo, moitos de nós pois saímos de festa o día de fin de ano igualmente, eu non fun unha excepción, pero sí que quería compartir pois unha anécdota personal, non? No meu caso particular, bueno, eu son de Pontevedra e saíamos un grupo de 8 persoas, éramos mozas e mozos, e como as rúas da zona vella non eran o suficientemente anchas para ir os 8 en liña, pois ía un grupo de 4 persoas, todas mozas diante, e outro grupo de mozas e mozos un pouquiño máis atrás. Baixábamos por esta rúa cando nos cruzamos cun matrimonio duns 60 anos aproximadamente, pasaron as miñas amigas primeiro, eu pola mirada da señora dixen: "Uf, esperade aí o comentario que vai soltar esta muller". Efectivamente, non me confundín porque, nada máis pasar ese segundo grupo, a señora dixo: "Mira esas, luego se quejan de que las violan". Eu debina de fulminar coa mirada, porque o seu home dixo: "Bueno, es gente joven e salen de fiesta". As miñas amigas tamén restaronlle importancia ao comentario, pero bueno, a min pareceume bastante grave, non, que unha muller pois criticara que nós estiveramos de festa o día de fin de ano, e seguindo a súa lóxica, pois ela tamén andaba polas rúas, co cal podía pasarlle algo, en fin, non sei moi ben o que pasou pola súa cabeza, pero tirando desta anécdota persoal, pois decidín empezar a buscar e atopei os seguintes titulares. El 90% de las jóvenes reconoce que tiene miedo a una agresión sexual cuando sale de fiesta. A todas nos da miedo cuando un hombre se cruza mientras volvemos solas a casa. O las mujeres ya no salen igual de fiesta. Concretamente, hai dous estudos da Universidade de Málaga que pretenden pois estudar un pouquiño máis a fondo como son ou cales son as diferencias de xénero cando a mocidade sae de festa, non? Entón, no primeiro estudo de 2019, a mostra foi de 1046 participantes cunha media de idade de 22 anos e o 63% foron mulleres, o 37% foron homes, e, bueno, pois ante a pregunta das expectativas ante unha noite de festa, o 88,7% indicaron que era divertirse, pasalo ben, fronte ao 11,3% que indicou que era coñecer persoas. Con respecto a que saír de festa, o 54,8% indica que é flirtear, o 43,9% ter sexo. Cando vamos ás expectativas diferenciadas por xénero, tanto mulleres como homes, nunha porcentaxe moi elevada, indican que divertirse ou pasalo ben é o máis importante nunha noite de festa, pero cando nos centramos na actividade, a cousa empeza a cambiar, porque o 66,6% das mulleres indican que bailar é a actividade coa que o pasan ben, mentres que os homes, nun 86,9% dos homes indican que para pasalo ben hai que consumir sustancias, non? Con cara que hai unha clara diferencia con respecto a mulleres e a homes. Con respecto á percepción de situación de violencias sexuais, o 92,5% das enquisadas indicaron ter recibido algún tipo de comentario sexual, fronte ao 7,3% dos homes que indicaron que os viron nalgunha ocasión.
No caso da insistencia ante negativas, tanto mulleres como homes indican telas observado ou vivido en primeira persoa no caso das mulleres. As porcentaxes son de 38,5 fronte a 36,7. Con respecto ás situacións de acorralamento, o 39% das mulleres indican telas vivido ou observado nalgunha ocasión, fronte ao 35,2% dos homes que indican telas visto en contextos de festa. E con respecto aos tocamentos, pois, unha porcentaxe moi semellante entre homes e mulleres indican pois telos observado nalgún momento no ocio nocturno. No caso do estudo 2022, a mostra de participantes foi de 561, cunha media de idade de 23 anos. Aquí as porcentaxes en canto a mulleres e homes estaba máis equilibrada, casi 50-50, e os resultados, pois, nos diferentes factores estudados foron os seguintes. O 90% das mulleres indica ter medo a unha agresión sexual fronte ao 30% dos homes. Con respecto á imaxe de home ebrio, tanto mulleres como homes nunha porcentaxe moi elevada indican que está moito máis aceptada e arraigada a imaxe de home borracho fronte á imaxe de muller borracha. De feito, se saímos de festa e unha muller vai baixo os efectos do alcohol, é moi, moi habitual que se diga o comentario de mira como va esa tía, e no caso dos homes se dá esa mesma circunstancia, ninguén din nada. Con respecto a emborrachar a alguén que sexa sinónimo de sumisión química, o 70,8% da mostra coincide con esta igualdade, e no caso das mulleres, o 23% delas indican coñecer a alguén que pois foi drogada, coa finalidade de abusar desa persoa, e os homes, o 17% dos homes tamén indican ter coñecido algún caso. Con respecto á visión dos lugares de festa, case o 73% da mostra indica que non son espazos igualitarios para homes e para mulleres, é dicir, as discotecas, os pubs e os bares non son sitios nos que elas e eles pois, se comporten ou poidan actuar de igual xeito. Así mesmo, hai unha serie de rituais que se repiten de maneira constante. En Twitter, o que ahora chamamos X, hai un hashtag que se denominaba avisa cuando llegues. Eu fixen así unha pequena enquisa entre o meu círculo máis cercano e preguntei tanto a elas como a eles se avisaban cando chegaban a casa. Os meus amigos chicos deronme unha resposta moi galega porque dixeronme depende. A veces sí, a veces no. Claro, a cousa é de que depende. Bueno, depende de se me acuerdo ou non me acuerdo. Con todo, eu fixen unha pequena búsqueda entre as miñas mensaxes de WhatsApp e atopei as seguintes. María, eu xa cheguei, Miri marcha agora para o piso, yo estoy, avisad cuando estéis, o ya lleguei a casa. Cos meus pais, repítese o mesmo. Coa miña nai, ya estamos en el piso, nuestra intención es marcharnos por la mañana en el bus, os vamos diciendo, ya estoy en casa, todo en orden, o co meu pai, acabo de aparcar, voy subiendo ya las escaleras, ¿estás en casa? Cerrando el portalón. Cuando entres me dices, estoy ya en casa. O, bueno, mañana es el día que salís, ¿no? Sí. Ok, pásalo bien y ten cuidado con lo que bebes. Ya sabes cómo se las gastan por aí. Rituais que se repiten a miúdo, pois escoller o camiño máis iluminado, quitar os cascos, acelerar o paso, ter alguén alén do teléfono ao outro lado da liña ou facer que falas con alguén por teléfono, cambiar de vir á rúa, esconder a chave entre os dedos ou mudar de roupa antes de volver á casa. Chamoume moito a atención este último tip porque hai rapazas que indican que elas elixen a roupa coa que van saír de festa en función da hora que estimen que van volver á casa, e había unha rapaza en concreto que dicía que se saía con saia, levaba uns pantis ou unhas mallas para cambiar a saia, poñer as mallas e que non se lle viran as pernas no camiño de volta á súa casa. A verdade é que isto eu nunca o vira e nunca o escoitara ata que fixen este traballo. Solucións que existen, hai unha aplicación que se llama Trust Circles, que é círculos de confianza, que se diseñou despois da violación da manada
nos Sanfermíns e que pretende xerar pois sendeiros seguros para retornar a casa despois de saír de festa. No caso de vivir unha situación de perigo ou que se considera de ameaza, podes enviar un SOS aos teus amigos que teñan instalada a aplicación e se atopen a 1 quilómetro de distancia con respecto a onde ti estás, de tal xeito que podan acudir pois, no teu auxilio ou na túa axuda. Por outra parte, tamén debemos de traballar a empatía. Había unha rapaza e leo literalmente o que ela dicía cando falaba destes temas cos seus amigos. Entón, ella nunha conversación indicaba: "A mí me hace gracia cuando ellos dicen, a nosotros también nos pueden atracar o atacar cuando vamos por la calle". Esta chica decía: "A mí me pueden quitar la vida o incluso violar". Lo pones en una balanza e non é o mismo, co cal hai que traballar na empatía no sentido de que non é o mesmo que a min me poidan atacar como cidadá pola rúa un día calqueira ou que o fagan polo mero feito de ser muller nun contexto de festa, non? Que o ser muller sexa un factor de risco nestas circunstancias. Remato xa cunha pequena reflexión, non? De cando saíamos de troula, que sexa con sentido, é dicir, con cabeciña, con sentidiño, como diríamos aquí en Galicia, e se imos máis aló, pois que tamén sexa con sentido. Deixo por aquí as referencias bibliográficas por se as queredes consultar nalgún momento e, por suposto, o meu correo electrónico para calqueira dúbida ou comentario que queirades achegar. Moitísimas grazas.